Ola, chámome Álex e vou falar da miña cadela Sandy. A miña cadela Sandy xoga sempre conmigo e sempre intenta lamerme na cara. Tamén é moi miedosa, porque cando pasa un perro por diante da miña casa va corriendo a ladrar, pero cando se acerca por trás ao portal ella sale corriendo e chillando. Tamén é moi fino. Cando lle poño un plato de arroz, non se lo come, pero se lle poño pescado, sí que se lo come.